Ola, xente de ciencia. Hola. Mira, Xaco, Dime. tes te inclinado algunha vez para tocar a terra onde o musgo defende as flores pequenas? Ay, no, qué bonito, estás moi poética ti esta tarde. Pero mira, sí que teño feito. Pero a que ven isto? Por qué? Pois isto é unha frase da célebre escritora Sara de Ibáñez que é moi aquelada para este vídeo no que falaremos dun grupo de plantas, o grupo de plantas máis sinxelo, E cal? os musgos. Os musgos, efectivamente. Neste vídeo aprenderemos como identificalos e como contribúen ao benestar dos ecosistemas. Imos aló? Imos. Hai uns 460 millóns de anos, un grupo de algas verdes desenvolveu adaptacións para a vida no medio terrestre. A evolución faría que destas xurdisen un grupo de plantas terrestres moi sinxelas, os briófitos. Para que vos fagades unha idea, isto aconteceu 200 millóns de anos antes da era na que os dinosaurios dominaban o noso planeta. Que características teñen estos musgos, estas plantas sinxelas? Pois non teñen vasos conductores avanzados, nin órganos que os soporten e que os sustenten, como sí que teñen este fieito que temos por aquí, ou esta árbore, este tronco de árbore sobre a cal estoume apoiando. Tampouco teñen flores nin sementes, senón que se reproducen por gametos e esporas, que precisan e se valen da auga para moverse e xermolar. Este grupo de plantas non pode regular a cantidade de auga que teñen no seu interior. Por iso, sabemos atopalas en lugares moi húmedos, preto de ríos, cauces de auga ou solos enchoupados de veigas, brañas, turbeiras e con gran humidade ambiental. A nivel mundial, aínda que sexan moi frecuentes nestes hábitats, podémolas atopar desde as selvas ata as zonas desérticas. Son de pequeno tamaño e desenvólvense polo xeral a ras das superficies que colonizan, posto que non teñen estruturas que o soporten e ergan como acontece nos fieitos, como estes de aquí, ou nas plantas superiores, que serían estas árbores que vedes ao meu redor. Fano sobre rochas, mirade estas rochas de aquí, solos, troncos de árbores, madeira morta ou incluso embaixo da auga. A maioría absorben a auga e as sustancias que precisan directamente da superficie e van pasando dunha célula a outra moi lentamente por un proceso de difusión. Porén, nalgúns musgos de gran tamaño hai xa células especializadas na conducción de sustancias e auga, como ocorre nos fieitos e nas chamadas plantas superiores, que son as plantas con sementes. Os briófitos divídense en tres grupos, os musgos, as hepáticas e os antoceros. Pero este último non o trataremos no vídeo. Primeiro veremos aquí os musgos, que xa os coñecedes ben. Gústalles vivir en lugares húmidos e sombríos formando almofadiñas como estas. Este musgo que teño aquí na miña man ten unha estrutura moi semellante a esta maqueta que trouxemos. Esta é do palo, é de plástico, pero o talo, que é moi semellante a este, está formado por un caulidio, que é este que temos aquí no medio. De él xorden unhas especies de raiciñas aquí abaixo, que suxeitan o musgo a superficies sobre as que medra, e polo que tamén fai a absorción de nutrientes, e chámase ricidios. Sobre o caulidio, que, repito, era este que tiñamos aquí, xorden os que chamamos filidios, que teñen apariencia de folliñas. Están dispostas helicoidalmente, vale, e realizan a fotosíntese. A todo este conxunto coñecémolo como gametófito. Sobre o caulidio, que era este de aquí, lembradevos, atópanse estruturas reproductoras masculina e feminina. Se o gameto masculino nadando na auga chega ata o feminino, que permanece ollo inmóvil, prodúcese a fertilización por medio de reproducción sexual. Cuidado,
A partir de estudios recentes, hoxe en día sabemos que algúns invertebrados cumplen o seu papel tamén movendo as células reproductoras a través do musgo e favorecendo esta reproducción de xeito sexual. Logo, vai medir o esporófito, que vou non colocar aquí, erguéndose sobre o gametófito, vale? Esporófito, gametófito. Grazas a un alongado pé que temos aquí e que remata, pois que nesta cápsula. Dentro desta cápsula atoparemos numerosas esporas que cando se libera a través do opérculo caen ao chan e ao caer formarán novos gametófitos ao xermolar. Pois outro grupo son as hepáticas, tamén chamadas escarmentas ou follas das pedras. Teñen formas aplanadas e son moi pequerrechiñas, polo que poden pasar inadvertidas a cotío. Podedes atoparas con frecuencia preto de zonas enchoupadas, pontes cubertas por vegetación e abundante sombra, como este lugar no que me atopo. Hainas de dous tipos, as hepáticas foliosas, como estas de aquí atrás, e as hepáticas talosas, que serían estoutras de aquí. As foliosas son como estas que temos aquí, sobre estas rochas á beira do río Mandeo. Apreciamos o caulidio no medio e os filidios superpostos en filas. As hepáticas talosas son laminares. Son tamén frecuentes en taludes húmidos e sombríos. Este é o caso que vedes aquí do xénero Marchantia e que está reproducida. Esta zona laminar sería o gametófito e as estruturas con forma de parauguiñas e palmeiras albergan as estruturas que portan os gametos. Tamén podedes observar unhas estruturas con forma de cuncas chamadas conceptáculos, que conteñen propágulos e serven para reproducirse de xeito asexual. Os musgos teñen un papel moi importante nos ecosistemas, xa que xunto cos liques axudan a formar o comezo dos solos sobre superficies rochosas ou peladas como estas, onde logo se asentarán outras plantas. Estas pequenas matiñas que estades vendo aquí son o hábitat perfecto para moitos invertebrados que viven nel, e que coa axuda dunha lupa como esta podedes descubrir un novo mundo. Hai cousas moi interesantes aquí, de verdade. Tamén teñen importancia no ciclo da auga, xa que son capaces de retela en grandes cantidades e liberala lentamente, favorecendo a infiltración da chuvia e mantendo a humidade atmosférica. Hai zonas do planeta, como poden ser as tundras e as turbeiras, nas que, grazas a este grupo, se acumula o 10% da auga doce e o 30% do carbono orgánico. Ai, que Noé, que te parece se contamos a esta xente algunhas curiosidades sobre o grupo que estivemos tratando no vídeo esta tarde? Sobre os musgos, unha Sobre os idea musgos. xenial, Sí. porque agora que o dis, ti sabías que só na Península Ibérica temos unhas 1150 especies de musgos? Non pensaba que fosen tantas, para nada. Ao peor, que moitas delas están ameazadas pola perda de hábitat e os cambios no medio, normalmente causados por quen? Polo ser humano. Polo ser humano, vaya. Algúnas especies empréganse tamén como bioindicadoras da contaminación acuática e atmosférica, grazas á súa capacidade para albergar contaminantes e por iso se empregan en estudos ambientais. Tamén hai outra especie, que é o musgo luminoso, que ten a capacidade de ser luminiscentes. Chegas a unha cova e ves como un musgo brillante. Algúns musgos teñen a capacidade de medrar moi lentamente e ademais poden chegar a ter idades de centos de anos. Caramba. Home, centos de anos non sei, pero un musgo como este, de sempre foi tradicional a recollida de musgo para colocalo no Belén durante o Nadal. Pero
sabemos que é unha actividade moi destructiva Sí. e deberíamos abandonala. Non esa debedes de actividade. facelo, non debedes de recoller un musgo como este, de acordo? De ningún tipo. Ai, que estrana é a natureza do saber. Carai. Aférrase a mente como musgo a rocha, dicía a poeta Mary Shelley. Carai, Noé, que poética me estás hoxe, eh? Pois sí, é que é unha frase xenial para pechar o vídeo, así que ata aquí o que vos queríamos contar sobre os musgos. En breve teremos listos outros novos sobre plantas, como estes que vedes aquí. Aburiño! Auriño!